Vente comigo, Héctor, imos abrir esa páxina de saúde, moi atentos na casa, especialmente atentas, non, Héctor, porque hoxe imos a falar pois dun trastorno pois que todas as mulleres chegaremos a él un momento a outro, que é a menopausa, e hoxe nos ves a falar de que afortunadamente estamos de noraboa porque hai por aí algunha terapia que pode mitigar todos os síntomas, non? Sí, así é, a menopausa é algo imposible non chegar a ela, pero si os síntomas e todos eses clásicos sofocos e moitos outros síntomas que imos ver, si podemos loitar contra eles, non é decir algo de, bueno, cheguei a esta edad, é o que hai, teño que aguantar. Non, eso xa non é así. Claro, porque sobre todo, Héctor, isto é moi cultural, non? Durante anos asumimos que chegado a unha determinada idade nunca había outra, é dicir, que había que ter sofocos, que había que sentirse mal, e isto agora por fin pode ser reversible. E de feito moitas veces as mulleres iban ao médico, bueno, é o que hai, chegaches a esa edad, chegou a menopausa, é o que hai, non? Tes que un pouco de xeito natural como poidas ir levando pois cousas tan limitantes como poden ser os sofocos ou incluso mesmo risco de fractura ou risco de infarto, era o que hai. Hoxe afortunadamente xa non é así e temos tratamentos para tratar de mitigar esa falta de estróxenos. Claro, porque cando falamos da menopausa, Héctor, digamos, que fases ten? O sea, cando aparece, como por así dicirlo, claro, ¿no? É un proceso. Isto non é algo que de repente un día pola mañá dis, xa está, estou aí. aí. Son a menopausa. Hola, son a menopausa, cheguei a túa vida. Non, isto non é así. Hai unha fase previa que é a perimenopausia, que dura aproximadamente entre 4 e 8 anos, incluso ás veces 10. O sea, non hai unha fase, un momento de decir canto vai durar, porque vai depender un pouco da persoa. Nese momento xa empezan os cambios hormonais, é dicir, os estróxenos que fabrican os ovarios que temos por aquí, pois empezan a caer. Vai disminuindo ese nivel de estróxenos e empezan eses primeiros síntomas. Os ciclos menstruais xa se van alterando un pouco, de repente un mes ben, outro non, outro sí, outro non, logo volve a vir normal. É un pouco esa fase que dura entre 4 e 8 anos, pero xa empezan eses síntomas. Logo, o que é a menopausa como tal é cando realmente levamos un ano enteiro sen menstruación. Cando se cumpre ese ano enteiro, aí xa sí comeza ese período de menopausa. E logo xa o período seguinte sería a posmenopausa, na que realmente vemos que esa falta de estróxenos xa é irreversible, pero podemos mitigala, pero sigue certo que empezan tamén que siguen outra serie de síntomas que empezaron na perimenopausa. E cando empeza, por certo, a perimenopausa? Mais ou menos, a que franxa de idade, non? Abranga? Pois en torno aos 45, 50, máis ou menos, depende un pouco das mulleres, pero sí que máis ou menos se empeza por aí, máis ou menos entre os 45 e 50 anos, é cando empeza esa baixada de estróxenos, eses ciclos irregulares. Claro, e que consecuencias ten para as mulleres, digamos, esa progresiva baixada de estróxenos? Pois mira, as consecuencias que temos unha vez que xa estamos na menopausa e cando empeza tamén esa caída, primeiro, máis risco de fracturas óseas. Por qué? Pois que realmente vemos eses óseos que empezan a desmineralizarse e temos máis probabilidades de ter unha fractura. Tamén máis probabilidades de ter cancro de mama, máis probabilidades de que aumente o colesterol en sangue. É dicir, eu como mesmo levo a vida que levei toda a mesma vida que levei toda a vida, pero de repente súbeme o colesterol nas analíticas cando eu non cambiei nada. Pois probablemente porque estás con esas alteracións hormonais empeza a disminuir o número de estróxenos. Tamén incluso máis risco de infarto e máis risco de ictus, que vai aparellado a ese aumento do nivel do colesterol. E tamén, por suposto, máis probabilidades de infeccións de ouriños. Héctor, estas terapias hormonais das que nos falabas ao principio, ahora que estamos vendo en pantalla estes síntomas, poderían mitigalos de algún xeito? Poderían porque o que estamos facendo é introducir de xeito artificial, en forma de pastilla, por exemplo, introducir eses estróxenos que faltan. Que xa o noso corpo non fabrica eses estróxenos, non podemos facer que os fabrique, pero sí podemos introducilos para disminuir todos eses síntomas, como poden ser os sofocos e outra serie de síntomas, incluso tamén a néboa mental, que é un síntoma do que se fala moi pouco. Claro, isto é moi interesante, porque seguro que igual algunhas mulleres nos están agora vendo dicindo, pois eu non sei se estou nunha destas fases que está contando Héctor. Claro, porque o dos sofocos, esa sofocación que é un síntoma moi característico da menopausa e que realmente moi identificable tamén, cando empezan ese calor, ese ardor no peito que parece que sube cara a cara, eso sí algo moi identificable, pero logo hai outros, como o insomnio, dor de cabeza e sobre todo o que falamos, esa néboa mental da que se fala moi pouco. É dicir, cando empezan a baixar o nivel de estróxenos no corpo, o cerebro notao, o cerebro estaba acostumado a un nivel de estróxenos en sangue habitual e de repente empeza a notar que lle faltan eses estróxenos. O 60% das mulleres van sufrir esta néboa mental, que en que consiste? Empezo a ter olvidos,
empezanse a esquecer as cousas, logo non recordo ben determinadas cousas, como que che custa pensar. Pois eso ocurrelle ao 60% das mulleres e, como digo, tamén é reversible en canto empezamos coa terapia. Bueno, pois a ver se van avanzando, non? Pois todas estas, digamos, terapias, non? Para mitigar todos estes síntomas. E mentres iso ocorre, vexo aquí que temos un abano de alimentos. Hai algo que poidamos facer para coidarnos? Hai algo, sen recurrir, como sempre, traemos a solución natural e a solución artificial. Tratamos un pouco de mitigalo. Como? Pois con isto que temos por aquí. A soia, todo un clásico. Esa soia, eses brotes de soia, esas isoflavonas de soia, que tamén son moi habituais tomalas de xeito, pois eso, en alimentación ou ben en pastillas, para tratar de mitigar un pouco todos estes síntomas, e logo, pois, determinados alimentos como non podía ser, como o brécol, como os lácteos, como tamén o salmón e outra serie de alimentos saludables que sí nos poden axudar a mitigar un pouco esa falta de estróxenos. Bueno, pois anotamos todas estes consellos, un salmón a prancha, vou me facer hoxe. Perfecto. Para empezar a mitigar. Bueno, temos WhatsApps, preguntiñas para ti, Héctor, a ver que nos consultan. Unha é 18 minutos do mediodía, aquí en directo no termómetro. Lembro que hoxe temos cesta, moi atentos. Empecei a menopausa hai 15 anos. Aínda podo acceder a terapia hormonal? Que interesante. Claro, a terapia hormonal, ademais, fai anos falábase moi mal desta terapia hormonal, porque hubo un estudo aí no ano 2002 que falaba mal desa terapia, pero logo xa outros estudos posteriores desmentiron todo eso. Pero claro, que ocorre? Que se xa fai 15 anos que empezou coa menopausa, pode ser que non sexa a candidata ideal para empezar, porque o ideal, neste caso, que fale co seu xinecólogo, por suposto, pero o ideal é empezar a terapia hormonal nos primeiros anos de inicio destes síntomas. Xa cando pasan máis de 10, 15 anos, pois igual non sei se sería a candidata ideal, que o comente, pero xa ha pasado bastante tempo. Que pena, que pena. Bueno, pois avanzamos. Máis consultiñas, axúdame, Héctor, que... A miña nai tivo a menopausa hai aos 40 anos. Vou na ter eu tamén tan cedo? Bueno, pois claro, realmente sí que, como decimos, era un proceso no que non é matemático que sexa aos 45 ou aos 50. O sea, vai depender un pouco. Os 40 é raro, é moi temprano, pero sí é certo que hai ese factor pequeno hereditario no que sí pode ser que ti heredes tamén un pouco esa menopausia precoz. Que ocorre tamén? Que hai moita xente que di, bueno, se empezas coa menarquia, coa primeira regla moi nova, logo retírasche antes, ou empezas máis tarde, retírasche máis tarde. Eso non é unha regla que se cumpra como tal. Pero isto sí, normalmente estas cousas ás veces herédanse e pode ser que sí que empece un poquinho, igual non tanto, porque os 40 é moi precoz, pero bueno, pode pasar. Pero que sí hai ese componente hormonal. Bueno, pois a ver, outra consultiña. Teño moita sufocación e paso moi mal. Que tratamento debería seguir? Pois mira, ademais para os sofocos, porque estamos falando de terapia hormonal, desa terapia hormonal sustitutiva que sí pode axudar a levar os sofocos, pero en concreto para o síntoma dos sofocos hai un tratamento novo dende fai uns anos que non é hormonal, é unha pastilla diferente que non é hormonal, que o comente no centro médico ou co seu xinecólogo, porque hai outra terapia non hormonal que sí vai moi ben para eses sofocos e que lle pode axudar a leválos mellor, porque ás veces sí que empeza ese rubor, ese calor que se pasa moi mal, pois incluso a suar, pois pode solucionalo dun xeito... Claro, que é interesante falar destes temas, porque non hai que ter vergoña destes síntomas. Para nada. Non hai que asumir que é o que hai que ir ao médico e tratar de mitigar. É o que decías ao principio, é algo moi cultural, non? Decir, bueno, é o que hai, chegaches a esa etapa da tua vida na que é o que hai. Non é así, non é o que hai, fálase, que é a solución para moitas cousas e para isto tamén.